Un albariño elaborado en Vilalonga no concello de Sanxenxo e o mellor da anada 2024. Mar de Ons de Bodegas Aguiuncho foi o que conquistou este ano o panel de expertos da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados. Un orgullo porque valorar el trabajo que se hace uno en una bodega y en el campo, que es lo que al final que se trata. Detrás de una botella que se ve el trabajo que hay detrás de una bodega. Este año hacemos 25 años que se montó la bodega. Y nuestra mayoría de las viñas están orientadas hacia el mar, por eso tienes los diferenciales de los demás por el toque salino que tiene el vino nuestro. A comarca do Salnés fíxose co podio. Se unha adega de Sanxenxo gañou o ouro, a prata e o bronce quedaron en Meis e en Cambados, respectivamente. Foron para Bodegas Pazocilleiro e Lagar da Costa. É un reconocimiento na zona e a nivel personal, pois este ano máis que nunca, porque falleceu a miña nai, Dolores, onde esteas, e vai por ela. Precios son importantes, moitas producións e, bueno, producións pequenas, pois, cando non hai medios é difícil que todo o mundo te conozca. Nos, non sei, por suerte ou por desgracia, vendemos todo fora e, bueno, contentos hoxe en día de estar aquí reconocidos como bodega. Responde precisamente ese traballo diario que fan os nosos viticultores. Bodega Pazocilleiro compra o 100% da materia prima. Temos aproximadamente, contamos entre sobre 230 viticultores. Este houbo a facer que se fai dende a viña, polo tanto, sempre nos acordamos dos viticultores porque gracias á súa materia prima podemos elaborar produtos de calidad e, polo tanto, tamén conquistar mercados, non? Ademais de ser todas da comarca do Salnés, as gañadoras teñen en común que son pequenas adegas. Por iso o premio supón unha oportunidade interesante para promocionar aínda máis as súas marcas. Hai que ter constancia e coñecemento do que hai detrás dunha copa de viño. Para que chegue ese produto de calidad do mercado, detrás hai moitas familias enteras que traballan esa terra con cariño, con esforzo, con sacrificio. Ao fin e ao cabo tamén son garantes dese manter vivo o noso rural, donde están esas zonas productoras de viño. Es una cata muy profesional, es una cata extraordinariamente rigurosa y yo creo que eso lo sabe la gente, lo saben las bodegas, lo saben los consumidores y lo saben también los importadores, distribuidores, con lo cual esto ayuda a posicionar marcas, ayuda a vender los vinos, ayuda a las empresas a hacerse mayores, a hacerse grandes, a ganar nombre. A entrega de premios foi o último acto do Xantar do Albariño e, polo tanto, da propia festa. Un evento que segue a bater récords de asistencia e que volveu deixar bo sabor de boca entre os organizadores. A valoración da festa non pode ser máis que positiva, estamos moi satisfeitos con como se desenvolveu todo, tanto do punto de vista da organización dos eventos como o Xantar, pero tamén ao longo de todos estes días, todos aqueles eventos musicais, fundamentalmente, todos sin grandes incidentes, con gran afluencia de público. O propio Consello Regulador o que nos transmite que para eles é o evento máis importante do ano, obviamente para nós tamén, e creo que para os veciños e veciñas de Cambados, da comarca, e incluso podría calificarse como a festa máis grande de Galicia, non? Na carpa instalada en Torrado reuníronse máis de medio milleiro de persoas. Ante elas recolleu tamén a súa folla de ouro o pregoeiro deste ano, José Manuel Domínguez, máis coñecido como Domín.